Bo día a todos e a todas. Moitas grazas por vir. Benvidas e benvidos non ao Pazo de Tor, sino a outra edificación que está efectivamente na finca de Tor. O Pazo de Tor visitarémolo máis tarde. E benvidas efectivamente á Rede Museística da Provincia de Lugo que xestionamos dende a área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación a través da xerencia de Encarnalago. Quero comezar agradecendo a todos e a todas a vosa presencia, tamén a Rosario Álvarez, a presidenta do Consello de Cultura Galega, tamén a Paula Cabaleiro, que é a coordinadora, e a Encarnalago, como sempre, por todo o traballo na Comisión Técnica Temporal de Xestión e Políticas Culturais. De verdade que é un placer que o Consello de Cultura Galega, en primeiro lugar, estea descentralizando as súas actividades. Vemos por aquí cartaces das xornadas que levan feitas en Sotomayor, en Allariz, en Boiro, e que hoxe recalen aquí en Tor. Así que tamén é de agradecer isto e que veñan hoxe aquí a Tor. Na xornada que nos toca hoxe falaremos sobre cultura e interseccionalidade. E dende a área de cultura da Vicepresidencia cremos firmemente nisto e cremos firmemente en que a cultura é un dereito, non é un luxo nin é un privilexio, é un dereito e temos a responsabilidade de garantir que todas as persoas poidan exercelo en igualdade. E a cara aí diriximos as nosas programacións e as nosas políticas, moitas veces a través da rede museística da Deputación, donde sí que somos estandarte de boas prácticas e estandarte de democratización de acceso á cultura. Traballamos nas políticas públicas para transformar desigualdades e para iso hai que desmontar barreiras. Na rede museística sabémolo moi ben, barreiras físicas, barreiras económicas, barreiras simbólicas e moitas veces tamén barreiras administrativas. Non se trata de chegar a máis, trátase de recoñecer e apoiar o acceso da diversidade e de outras formas de expresión artística, de poñer as desigualdades no centro. E isto é unha cita casi de Encarna. Ben, xa para rematar, nós sempre na Vicepresidencia impulsamos programación que coloca a diversidade no corazón da acción cultural e, sobre todo, apostamos por unha cultura que escoite, que dialogue, que construa de forma colectiva. Esta xornada eu creo que é unha gran oportunidade para compartir experiencias, para pensar en común e trazar follas de ruta para poñer as desigualdades no centro. Agardo que sexan unhas xornadas de proveito. E nada, aproveito para pasarlle a palabra a Rosario Álvarez e posteriormente a Paula Cabaleiro e para acabar esta presentación deixaremos a Encarnalago. Moitas grazas. Ben, bo día a todos e a todas. Grazas pola vosa presenza, grazas á Deputación de Lugo por acollernos, moi especialmente á Rede Museística da Provincia de Lugo, que tamén é coprotagonista da xornada de hoxe. Agradezo, ademais, a Iria Castro que unha vez máis nos acompañe neste xirar polo territorio. Non é, neste momento, unha porcentaxe moi alta das nosas actividades presenciais non se desenvolven en Santiago. O que pasa é que non é o mesmo cando todas as áreas están xuntas en Santiago que cando a metade das áreas están esparexidas por un territorio tan complexo como o noso. Pero alegrame que se vaya percibindo que levamos xa un tempo atendendo a todo o territorio, porque partíamos xa tamén desa premisa, de que a cultura é un dereito para todos, para todas, tanto o acceso á cultura, o disfrute dos bens da cultura, como o propio acceso como o suxeito que fai cultura, e que iso ten que ser absolutamente independente da idade, das condicións económicas, do xénero, pero tamén de que parte do territorio habitamos e cales son as condicións dese territorio, non? Por tanto, levamos xa moitos anos dicindo Galicia non se reduce ao eixo atlántico. Hai moita Galicia ao occidente e ao oriente do eixo atlántico. Galicia non se reduce ao espazo urbano. Galicia ten, por sorte para todos nós,
unha maioría do territorio que non se define directamente como urbano. Galicia non se reduce aos vellos que manteñen as esencias da tradición, porque todos nós facemos tradición todos os días. Galicia non se reduce aos titulados superiores ou medios que poden ter unha aproximación diferente da cultura, porque a cultura sempre se fixo desde abaixo, e así sucesivamente. Entón, nese empeño seguimos. Seguimos desde a propia Constitución do Consello da Cultura Galega, debo decirlo, pero naturalmente tamén estas son preocupacións que foran avanzando e facéndose máis intensas nos últimos anos. E cando digo últimos anos, non me refiro a 2 ou 3 anos, ni me refiro a miña etapa como presidenta do Consello, que xa vai camiño de acabar, sino tamén xa desde antes houve continuamente un fluxo que nos levaba cara aquí. Pero si é certo que nos últimos tempos, e non só no Consello da Cultura, non somos os únicos, non pretendemos ser, por sorte, non somos os únicos, debo dicir, os dereitos lingüísticos pasaron a ocupar un lugar moi visible. Quixera que eso fose moi central, en certo modo tamén o é, pero non tanto como quixéramos, nas políticas públicas, non? Como proban a propia creación dunha Dirección Xeral de Dereitos Culturais do Goberno español, a elaboración de distintos plans de dereitos culturais, non somente estatais, sino leis autonómicas que en distintos lugares van incidindo sobre isto, etc. Por tanto, é moi oportuno que nesa historia que contaba antes, pero tamén neste novo escenario que se nos debuxa neste momento coas accións do goberno que están tomando, sobre todo a partir do goberno español, a Comisión Técnica Temporal, porque as comisións nosas son temporais, todo no Consello temporal, menos a misión que temos, decidir organizar este ciclo de xornadas de debate a partir de 4 eixos que xa se cumpliron 3 deles, cando fomos a CADE, cando fomos a Llariz, a Miadoso, e cando estivemos en Boiro, que foi a primeira. Esta é a cuarta esparexida polo territorio, unha en cada provincia, pero logo vai haber unha xornada final e, naturalmente, vai haber un documento que, de alguma maneira, recolla todo isto, porque nós queremos falar con todos, queremos que todos faledes, que todos expresedes as vosas cuitas, desexos, frustracións, solucións xe que as tendes, por lo menos avisos de fracasos xa sufridos, porque de todo se aprende. Queremos que isto sexa realmente unha obra coral, plural, con moitos eixos diferentes, e aquí por riba pensando en que tamén ten que haber esta complementaridade en que distinto tipo de aspectos que podían crear algún tipo de diverxencia, algún tipo de non sei como decir, de minorización dos dereitos, non? Que se entrecruzan, e ás veces hai grupos en que se conxugan varios deles, non? Como digo, non se trata só de falar, incluso non se trata só de falar por falar, senón que todo iso ten que recollerse de alguma maneira nunha aprendizaxe de todos nós e nun documento que nós poidamos trasladar á sociedade e aqueles que realmente teñen capacidade dunha acción de goberno. Sen máis, grazas de novo a todos. Chegamos á última etapa do percorrido, pero seguiremos traballando. Doi a palabra a Paula Cabaleiro, que é a coordinadora desta sección, desta comisión que ten o seu nome posto aí na banderola. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos, grazas presidenta, grazas deputada, xerente da rede, e sobre todo a todas e a todos vos por formar parte deste último encontro. Como ben dicía a presidenta, esta Comisión de Políticas Culturais, de Xestión Cultural, que o Consello da Cultura Galega emprendeu fai alrededor dos 6 anos,
Ten dúas liñas de traballo de forma máis ou menos estable. Unha delas vai enfocada ao análise das políticas culturais, especialmente nos anos da democracia, que se foron construindo nestas últimas décadas, e outra delas focalizada nos dereitos culturais, neste cambio de paradigma dende esa democratización dos anos 70, 80, democracia cultural, e agora a defensa dos dereitos culturais de toda a ciudadanía. Dentro desta comisión se creou un subgrupo creado por Alberto García, Marían Fernández, Roberto Pascual e a propia Encarna Lago. Este pequeno grupo foi traballando para facer un proxecto de análise, para tomar o pulso, o pulso a través de unha cata de todo o territorio para analizar a situación real do acceso á cultura, entendendo que hai un novo marco legislativo con este plan de dereitos culturais a nivel estatal e tamén unha lei de accesibilidade a nivel autonómico. A mellor forma de tomar ese pulso é contando coa cidadanía, co terceiro sector, cos colectivos, co sector cultural, pero tamén coas institucións. Polo tanto, nestes 3 encontros previos, e, por suposto, tamén as institucións formaron parte, porque neste análise todas as persoas construímos as políticas culturais para garantir eses dereitos culturais. Esta última xornada vai a recoller a interseccionalidade da desigualdade. Non podía ser noutro lugar. O Pazo de Tor, a Rede Museística de Lugo, é unha das institucións referentes non somente a nivel nacional, tamén internacional, recoñecida por un traballo constante no acceso á cultura e por a accesibilidade de todas e de todos, co cal, estar hoxe aquí para o Consello é un placer, para a nosa comisión tamén, e quero agradecervos a todos os colectivos que os formades parte deste encontro para recoller ese pulso, tamén a todas as persoas que tiveron participado nas enquisas, que foron moitísimas, entendemos, todos coñecemos a Encarna, é a maior dinamizadora cultural deste territorio, entón, sabemos que houve unha alta participación, e é moi importante porque a recollida de datos é o que nos dá a posibilidade de analizar de forma real este acceso, como dicía a presidenta, tamén os fracasos que nos servirán de algún xeito para focalizar a nosa folla de ruta. Por suposto, o meu agradecemento máis importante para min hoxe é para Encarna Lago, para todo o equipo da Rede Museística e da Diputación tamén de Lugo por acollernos, por esta coordinación con tanto mimo, con tanto cuidado, e, por suposto, animarvos a que participedes neste encontro do xeito máis fructífero para todas e todos. Moitas gracias. Bueno, bos días a todas, a todos, a todes. Estou feliz porque decía fai un cachiño Paula e antes a presidenta do Consello que empezamos a andar, que isto é un encontro, pero cando se crea esa comisión daquela coordinada por Dolores Vilavedra, outra muller, estar aí 4 mulleres sentadas con responsabilidade de xestión cultural, que cos feitos se demostran cas accións, non? A diferencia entre xestionar e soñar é ter unha folla de ruta clara. E creo que en ambos os casos o Consello ten claro a folla de ruta que marca dende o momento en que ese Consello está presidido por unha muller, non é peloteo, aos feitos me remito. A área de cultura da Deputación solamente hai que ver o que se está facendo, a responsable é unha muller, a folla de ruta está clara, e a Comisión Técnica de Políticas Culturais e outras comisións coordinadas por Paula Cabaleiro, outra muller, tamén hai unha folla de ruta con unhas compañeiras e compañeiros donde tecemos e donde esa maneira de entender a cultura, que é esa cultura con todas e con todos, con todes, pero de verdade, vale? Entón, pero de verdade, donde deixamos de que as palabras señan palabras cascarón e cos feitos, pois a min, claro, decía, todas as persoas que están aquí dentro, que as colocamos en esas banderolas de papel para decir, agradecer os colectivos que están, pero hai moitos máis colectivos, é dicir, simplemente, digo, hai moitísimos máis, pero que tamén están aquí sentados na mesa e que unha mesma persoa está cruzada por varios colectivos e por varias asociacións, non? Entón, tamén, hoxe, indo do xeral ao concreto, agradecer ás 4 compañeiras de viaxe, a Sergio,
a Ruth, a Isa, a Fran e tamén especialmente a Marián, que digo Marián porque a volvín tola. O sea, foi unha auténtica locura. De verdade, empezamos si ben, foi un traballo que cada vez, por eso quixen que todas os encontros estiveran aquí presentes para que se vira que este é un proceso e un camiño e o que non sabe a donde ir, pois eso, a calquer camiño lle serve, non? E o camiño é pois que estedes aquí representando unha maneira de ser e de estar, non? A cultura é unha ferramenta de transformación social e é unha ferramenta de democratización cultural. E se queremos realmente que seña unha cultura con todes, temos que escuitar as persoas, pero escuitar de verdade, reflexionar e debatir. E reivindico hoxe nestas mesas tan diversas que vades a ter que non teñades medo, porque aquí ninguén está facendo un exame. Non teñades medo a participar, non teñades medo a opinar. Non hai verdades absolutas. Detrás de cada pregunta hai un cuestionamento. Estas xornadas, igual foron todas, de cada unha fomos aprendendo para que a seguinte se puidera mellorar, non? Entón, sobre todo, porque no ámbito da cultura nos gusta moitísimo, veño a falar do meu libro e costa moitísimo medir os tempos, non? Pero é moi importante como fomos aprendendo, como a palabra participación, que é unha participación real? Preguntádevolo se a mediadora palabreira, primeiro, se chaman palabreiras estas 4 persoas que hoxe van a estar con vos nas mesas, porque fai moitos anos ganamos un premio que se chamaba o Premio Conversacións por conversar dende a rede museística con Colombia, cas guerrilleras das FARC, un proxecto que se fixo ca nosa comunidade. E por que? Bueno, pois dentro da cultura guayú existe esa figura que é a palabreira que media nun conflicto. O conflicto é ser capaz de escuitarnos, de debatir e de sacar pois cuestións, preguntas, o que queiramos, pero que poñamos en riba da mesa. Decía que as persoas que participan, que están por aí todas, pedimosles preguntas e foron enviando voluntariamente, e esas preguntas que lles gustaría facer aos políticos, aos técnicos e técnicas de cultura, ás propias asociacións e a eles mesmos, esas preguntas que ás veces te fas que non te atreves ou non atopas o foro onde facelas, ou cando atopas non te atreves a facelas, non? Pois para que tamén, cando pasedes despois, pois que vexades que esas son as preguntas. Decíamos que teño a sorte de estar como experta no eixo de educación do Plan de Dereitos Culturais. Ali, 80 e tantos profesionais do ámbito da cultura de todo o Estado español pois estuvo buscando ferramentas de participación. Estas ferramentas que tamén se están facendo por parte do Consello, non? Nos decidimos, e isto teño que decir porque Marián estaba moi o tiña moi claro, a necesidade de ir á fonte primaria á hora de facer as catas. Igual que Roberto tiña moi claro que había que ir ao territorio e que o territorio non son territorios. Porque non podemos falar de poñer as persoas no centro, aí as nosas 3 mullerazas están riba do mapa de Fontán. Porque esa é a clave. A nosa territorio ten unhas características, pero está sendo habitado por xente que ven de outros territorios e que temos que ter en conta. Entón, decidimos facer un cuestionario para recoller esas fontes primarias e esas ideas. Tamén as miradas múltiples. Non hai unha verdade absoluta. Entón, tamén lle pedimos a Adela que fixera a súa relatoría gráfica, igual que o cuestionario o fixo Ruth, o sea, son miradas diversas e se trata de que con miradas diversas podamos cada vez ser máis completos na forma de que sacamos esas conclusións. Ben, teño que poñer as gafas, os anos xa non perdoan. Espérate. E onde me meteu o meu Juan? Juan, ¿dónde está? No, está aquí. Espero que esté, sí. Bueno, me gustaría empezar
para os que non saiban o que é a relatoría gráfica, aparte de que eso, se queredes, vos dá un curso a dela, sí que é moi importante porque na relatoría se pon a palabra e as persoas, vale? E fomos recollendo conclusións, bueno, todas as mediadoras que houve no primeiro encontro, que hoxe tamén están aquí algunhas que nos acompañan, e as conclusións que se foron sacando, vale? E os proxectos que se presentaron, e como vai, como nos dividíamos en mesas, e como fomos vendo pois modelos de participación, como se poden mellorar eses modelos de participación, como se pode mellorar esa maneira de sacar as conclusións, porque eu lle decía tamén, por eso incido tanto co tema da comunicación, non? Decía a María, e tamén hoxe que nos acompañan tamén xornalistas, pois moitas veces, o sea, o que estamos a facer é mirándonos no espello, pensando que recollemos, e o que recollemos é a nosa propia realidade, pero non temos en absoluto en conta, pensamos que estamos recollendo que os demais opinan, pero non é así. Bueno, estas foron conclusións, é un pouco para que vexades esa necesidade de poñer en palabra e que é a súa mirada da escoita activa do que ali aconteceu, non? Do que estaba acontecendo, ben. Entón, nos nestas enquisas, nas que teño que decir que, pese a que se invitaron a todos os grupos políticos, únicamente 19 políticos responderon a este cuestionario. E non é por nada, pero xa sei que temos moito traballo, xa sei que tal, pero se non nos esforzamos en escuitar e en reflexionar, a folla de ruta, eu por eso decía que agradecía pois a actitude proactiva que temos con o noso equipo de goberno. As cousas pasan, non é que a rede museística ou Encarna Lago, non. Encarna é un nexo que é un aeroporto onde conflúen redes que de escuita activa, pero temos que atopar precisamente esas sinerxias, non? Bueno, isto é un pouco dunha bronca veredes que quixen poñer as etiquetas de cores e se vos vades dando conta nas mesas, posiblemente aínda que aquí hai políticas e políticos tamén, que hai persoas que son do ámbito da cultura e coincide que son políticas, pero veredes como autodefinidas como políticas haberá moi poucas persoas nas mesas. Bueno, cando fixemos o cuestionario era anónimo, pero precisábamos saber só unha cousa, non? Con que perfil se identificaban. Fixéronse 362 respostas, todas no territorio galego. Digo que, por exemplo, cando foi do Plan de Dereitos Culturais foron 900 e pico e 80 e tantos expertos. Aquí estamos a falar de que, bueno, un 34%, que son 100 e pico profesionais do ámbito da cultura, responde ao cuestionario, un 10,8% de persoas que pertencen ao terceiro sector, que son en torno a 40, e un 50% da cidadanía. E estamos encantadas de que a cidadanía opine, e isto proballe un exemplo de sano, non? De ver que gastan o seu tempo en decir o que opinen. Queríamos saber que entendemos todas as persoas que significan os dereitos culturais. Si temos todas unha relación plena e satisfactoria coa cultura. E se existe xa unha visión interseccional da cultura, porque a mellor son palabras, e que tú lle dices a alguén interseccional, e eu digo, porque claro, eu un día descubrín que non era solamente un problema de muller, que se eu era da aldea tiña máis problemas, que se tiña con discapacidade tamén tiña máis problemas, que se son lesbiana e encima lesbiana no rural teño máis problemas. É dicir, todas esas, bueno, pois, como se entrecruzan. E logo a falar de dereitos, non? Crees que non pode acceder á cultura, crees que non poder acceder á cultura e carecer dun dereito básico, como por exemplo a educación ou a sanidade? Contestaron 361 persoas. E mirade, o 76,5%. E que é flipante? Sí que o é. A xente o ten claro. Vale, un 19,7% é un dereito básico, pero non tan prioritario como outros dereitos. Non creo que se poida considerar un dereito básico, bueno, ou non teño unha opinión formada, son minorías. Vale, os dereitos culturais deben ser específicos, bueno, a maioría dice que deben ser comuns a toda a sociedade e servir para situar no centro a colectivos e, por tanto, culturas e relatos minorizados e tradicionalmente excluídos. Dadevos conta que o terceiro sector está sendo o garante de alguma maneira, donde a xente considera que pode reivindicar os seus dereitos a través do terceiro sector, non? Entón, hai unha mirada tamén como, bueno, que aínda que deben ser comuns, parece que é un traballo do terceiro sector. Bueno, isto é para reivindicar. Crees que dende a cultura se lle explican ben eses dereitos e o que significan a cidadanía? Podes escoller máis dunha opción. A maioría era non, porque a cidadanía non está nos espacios nos que se fala dos dereitos, non?
Sin embargo, tamén un 151 persoa, é dicir, un 42,5, non é algo que teña que chegar a cidadanía, senón que o ten que ser a través dos traballadores culturais. Isto sí que é importante, porque isto de cara a posibles accións de formación é a responsabilidade das persoas que traballamos en cultura, somos os que temos realmente que traballar para que a cidadanía se sinta interpelada e que eses dereitos cheguen. O sea, facer que a nosa programación, todo o que estemos facendo, pois, bueno, a cultura é nós. Tanto se formas parte dun colectivo concreto como se non, sintiste representadas nas propostas culturais que te rodean. A cultura fala de ti. Pois xa vedes, o 60,4 non sempre. E un 22,8 sí, e un 13,1 pois case nunca. E un porcentaxe. Máis da metade das enquisadas creen que a cultura cataloga ou estereotipa as persoas. Crees que as propostas culturais representarían máis a todas as persoas, especialmente as comunidades máis vulnerables? Se dende a cultura... Creo que non estou facendo a presentación... Bueno, aquí. Crees que as propostas culturais representarían máis a todas as persoas, especialmente as comunidades máis vulnerables, se dende a cultura se facilitara a participación cidadá e dos colectivos cidís nos proxectos? 83,2 opina que sí. Ou un 12,6 non teñen unha opinión formada. O 55% das persoas cree que se lle facilita pouco ou moi pouco a cidadanía formar parte activa dun proxecto cultural. Isto é moi importante, porque unha cousa é que consideremos a cidadanía, o sea, falábamos de persoas, esa mirada de persoas, público, clientes, con mirada de cliente, pero non mirada de cidadanía con dereitos a co-crear. Todo este aspecto que teríamos, o que nos responden é que fai falta máis información motivante, adoitase programar dende arriba, non se escoita a poboación, pénsanse dende unha élite cultural, é necesaria unha figura que poida vertebrar un proxecto participativo e que poida xestionar as diversas situacións derivadas de abrir o proxecto á diversidade da cidadanía. Esta resposta dá pé a que sempre é moi importante esa figura nexo que vai a ser o aeroporto que propicie, que teña claro que, por exemplo, dentro do sector público, somos servidoras e servidores públicos. Non estamos dando regaliños, estamos dando dereitos. Estamos facendo como servidoras públicas que o noso servicio chegue a todas as persoas. Crees que as propostas culturais representarían máis a toda a sociedade se as profesionais culturais formaran parte de colectivos minorizados ou vulnerables? O 73,6 dice que sí, porque incorporarían as súas vivencias e a súa perspectiva á súa práctica profesional. Nós que temos un porcentaxe de persoas con discapacidade como funcionarias altísima, que supera o 18,7%, podo decir que é certo, pero non solamente eso, o feito de... Nosotros temos comunidade migrante que traballan como funcionarias, que empezaron de outras... non sendo funcionarios un momento, pero cando ves que hai un nicho, optas, te preparas, e tú si ves que ese espacio é teu, que lle pregunten a Mati, ou que lle pregunten a Ángeles, ou a María, ou a todas as persoas, non? Incorporar as vivencias é clave, e isto se pode facer e se debe facer. Hai un 15,6 que non creo que inflúe especialmente, dicen que non, vale? E hai un 10,8 que non ten unha opinión formada sobre isto. Que nivel de dificultade crees que pode ter unha persoa dun colectivo minorizado ou vulnerable para traballar de xeito profesional no sector cultural? Pois 87, hai 357 respostas, o porcentaxe era de 1 a 10, hai un alto porcentaxe, creen que hai un gran nivel de dificultade, un 87 persoas supera o 24,4%, 54 persoas o 15,1, que sería medio, non habría unha dificultade media, pero bueno, efectivamente sí que vemos que entenden que hai unha gran dificultade. Que nivel de dificultade crees que pode ter unha persoa dun colectivo minorizado ou vulnerable para participar como cidadanía no deseño, co-creación, decisións dun proxecto cultural? Fixadevos, altísimo. 79 persoas dixeron que moi alto, un 8.
O sea, un 9, 47 persoas, un 10, 35 persoas. É dicir, porque esta tamén é a clave, é dicir, se queres que os proxectos señan participados, o sea, a importancia da cocreación. Aquí, logo, xa nas mesas, pois, coñeceredes exemplos, pero proxectos reais, de maneiras de ser e de cocrear, que é posible facelo, non? É máis fácil traballar ou participar en cultura para as persoas que non pertencen a colectivos vulnerables? O 77% das respostas apuntan que é bastante máis doado. Falemos de interseccionalidade. Así a explicaron algunhas persoas. É necesaria, é unha mirada cómplice entre diferentes sectores culturais, unha porta aberta cara a unha sociedade mellorada, unha mirada que se alonxe do hexemónico, que tente conversar coa diversidade que a rodea, é imprescindible. Interseccionalidade de permitir que, entre outras miradas, ceder espacios a outras voces, aceptar a crítica e a nosa propia fiabilidade e, sobre todo, traballar cunha actitude de colaboración máis que de competición. Despois, contemplar que la medida del mundo no es la de un hombre cis heterosexual en cuanto a tiempos, dificultades, economías, trabas, espacialidad, afectividad, etc., en todas las fases de los proyectos culturales. Pienso que el acceso a la cultura es un derecho, pero también un deber, una reivindicación que la ciudadanía debería tener. Crees que sería positivo artellar dende a cultura propostas que contemplaran todas as circunstancias das persoas en lugar de facelo pensando en cada colectivo concreto? O 49,9% dice sí. Penso que durante un tempo traballar con cada colectivo foi necesario, pero neste momento, bueno, pois a mellor, isto tamén ten que ver con algo que empezamos a poñer por riba da mesa. A ética é un valor individual, pero a ética dos colectivos e das asociacións tamén é algo que deberíamos empezar a poñer en riba da mesa, vale? O 39,7% non o teñen claro. Dame medo que nunha proposta así os colectivos máis vulnerables perdan a súa visibilidade e capacidade de incidencia. Por que nos importa a visión interseccional na cultura? Bueno, pois esa é a pregunta que deixo riba da mesa. Moitas das persoas convidadas gastei moita enerxía pensaban que cada vez que se convida alguén a un foro deste tipo é para vir a falar do seu proxecto, non? Entón, as mesas están híbridas, están perfectamente mesturada todo o mundo. Trátase que cando salíades de aquí, coñezades a outra xente, vexades que non nos sentimos soas, que a xente que está aquí, xente de ben, que temos moito que aportar, que estades aquí porque temos moito que aportar, que necesitamos escuitarnos, necesitamos reflexionar xuntos para tirar hacia adiante, que isto era unha cartografía para recoller datos. Os 4 palabreiras farán un informe, aparece a palabra informe, pero que o Consello necesitamos documentar os procesos. Estos son datos reais. Esas preguntas é recollida de dato real. Estar aquí hibridando son datos reais. E que hoxe estedes aí nunhas mesas donde poidades na mesma mesa falar de temas de discapacidade, de temas territoriais, de temas de diversidade sexual, o sea, do que vos dé a gana, do que vos interpele. Veredes que aí a área de cultura ten esa boneca que, aínda que parece unha matriosca rusa, garantízovos que é máis galega que ninguén. E entón, esa matriosca, dentro desa matriosca, veredes que está toda a interseccionalidade e a que todavía non coñecemos. É dicir, do que se trata é precisamente de incorporar, de que a día de hoxe, seguramente escuitándonos, xurdan moitísimas máis cuestións que debamos poñer riba da mesa. Ben, 11 en punto, faltan 4 minutos, temos, porque isto, o dos tempos sí que vai a ser chega uxía. Mirad, en todas as mesas hai integrantes de colectivos, están os proxectos representados nas 4 mesas, estamos persoas do Consello desta sección, acompáñanos Uxía, acompáñanos Roberto, acompáñanos Marián, Paula, entón está Marcelo, tamén Marcelino, está Sergio Lago, que o temos tamén por ali. Non sei se hai alguén máis da sección que nos esquezamos. Bueno, entón, en cada mesa están persoas do Consello.
Tamén hai persoas das asociacións, hai profesionais do ámbito da cultura, co cal, a partir de aí, temos un tempo. Son as 11 da mañá, temos hasta 12:30 para debatir, para que non nos molestemos nesta zona, aquí o home máis potente, maravilloso, de Braulio, benvido. Braulio, estás con Sergio aquí nesta mesa. Tócache, está apuntado. Xa si eso, Sergio, vos levantades e... No, tú, perdón, quen se vai para esa mesa? Fran e Ruth, vos vades para esas dúas mesas? Os que, sí, para aí. Vamos a debatir, sí, toda a mesa. Sí, tedes, Fran, como verás, na túa mesa hai persoas cegas, co cal tedes que acompañar hasta ali. Fixadevos as mediadoras que en todas as mesas botade unha ollo nas características, porque posiblemente xa haxa persoas que precisen que lles botemos unha man.